a todos. Gracias por estar aquí, público de plató. Gracias por estar ahí en sus casas. Bienvenidos a este Land Rover Tonight Show. ¡Viva la Guardia Civil! Bien. Antes de nada, quiero, esto no lo hacemos nunca, pero tengo que dar respuesta a una pregunta que se hizo en el Parlamento Europeo esta semana pasada. Sí. Un europarlamentario belga, Rendis Freund, fixo unha pregunta no Europarlamento. A pregunta era a siguiente. Que carallo leva Toñito de Poi debaixo da falda? Foi o que preguntou o tipo. Sí. Nos intentamos dar resposta á pregunta e da seguinte maneira. Mirad este vídeo a ver se podemos adivinar que o que leva, se é que leva algo Toñito. Poñamos unha cámara aí debaixo. Isto foi no programa anterior. Vamos a ver cómo se empieza a mover a falda. Ahí campanea, campanea. No. Quita, no, fuera. Para. Este es un secreto europeo. Este es un secreto para toda Europa. Otro secreto. Nos, cuando empezábamos Land Rover en el mes de Janeiro, cuando estábamos preparando el programa, vimos una noticia real que salía de un portugués que ellos tocaban 190 millones de euros, no Euromillóns, que nos fixamos o personaje de Joao Simóis. Joao Simóis está basado nun personaje real que existe, que é un portugués, que ellos tocaron 190 millones de euros, esto era por octubre. Pois, hai 15 días, aparece esta noticia. Euromillóns hai en Portugal, foi registrado en Felgueira. Felgueira é outra vez ao lado do Porto, e outra vez a outro cidadano de Portugal, que vamos a chamarlle portugués, volveu a tocarlle 100 millóns de euros. Outra vez na lotería dos Euromillóns, aí vemos outro titular, creo, de outro periódico portugués, Felgueira en festa, pero non se sabe quen é o euromillonario. Repito, 100 millóns de euros. Xa desconfío que fora Joao Simóis, que xogara el 20 millóns e que lle tocaran. Vemos os informativos portugueses que abrían con esta noticia os seus telexornais. Temos cheerleaders, temos unha limusine, tudo pronto para receber... A xente de festa, que está moi curiosa, non? Xente contenta porque non lle tocou un peso. Bueno, é unha cousa un pouco estúpida, pero... Aí o vemos. Vale. Vale.